En canto ás orquestras, que iso é o máis salientable, non? Nas festas a xente quere orquestras, quere bailar. Eu creo que este ano botamos un pouco a casa pola ventana e todas as orquestas que van a estar amenizando tanto a festa de tarde como as verbenas son de primeiro nivel. Estará o grupo Cañón, que é a primeira vez que nos visita aquí no barco, un grupo que ten pues un repertorio e unha posta en escena moi peculiar e que vai a gustar a unha parte de ese público que nos pide caña, ¿no? Chamándose Cañón xa vos podedes imaginar moito rock, moitas versións e unha calidade sin dúbida. Despois o sábado teremos a la orquesta La Fórmula. O domingo, que é o día grande, teremos a París de Noia. Como lle digo eu, o transatlántico, ¿no? Porque sempre que te posco as orquestras, o transatlántico ten que vir. E despois, para rematar, o luns, que é o día festivo, teremos a Orquestra Olympus como remate de festa. En canto aos concertos, pois o que intentamos foi que houvese presencia de grupos da comarca, neste caso Navegando a Barlovento farán de teloneiros para o concerto grande, que será o sábado día 13, e ese gran concerto das festas do Cristo virá da man de Rapans, que son un dos grupos que está como na sopa en todos os festivais, tanto dentro como fora de Galicia. Non hai ningún festival donde The Rapans non estea. Eu sei que o público se quedou con ganas porque en outro festival que ían estar en xuño non tocaron. A nos ven moi ben, porque todo ese público que ia pagar por ver a The Rapans pois poderá velo o sábado 13 de setembro gratuitamente no campo da festa. Así que maravillosamente é un dos grupos emerxentes agora mismo no panorama galego e, por suposto, queríamos que formase parte do cartel das nosas festas.